Bueno, imos a empezar, non nos facemos agardar máis. Imos a empezar coa primeira, vou pedir un forte aplauso tamén para Alejandra Formoso. Hola, Alejandra. Hola. Cantos anos tes? 16. 16 anos. Eres a primeira vez ou te presentaste o ano pasado a este concurso? Non, é a primeira vez. E por que decidistes facelo? Porque me gusta cantar, non sei, quería presentarme. Pero gústache cantar así en privado ou como é? Donde cantas? Nun paso karaoke? Cantas na casa? No, canto, bueno, cantar canto en todas partes. Guau, eso está moi ben. Pero sí, canto en plan na casa e algunha vez diante de público, pero non sei. De onde eres, Alejandra? De Muros. De Muros. Xa me parecía a mí un acento como moi parecido ao de Noia, eh? Está geada, efectivamente. Veciña túa Porque o canta tamén. con Ames estáse facendo casi internacional, eh? Xa non só son os veciños do Concello de Ames, sino, por exemplo, como conocestes o canta con Ames? Eso interésanos aquí aos veciños de Ames. Porque unha amiga que está en Ames foi mandoume o cartel e apunteime. En Muros non fan estas cousas, a que non? Sí, a ver. Ti di que no, que así nos fas quedar ben a todos. Tes que vir para Ames, tes No, que vir para Ames. claro que sí. Tes que pensarte aquí que non ten nada que ver. Eh? Alejandra, que nos vas a interpretar? Como me gustaría contarte de Dani Martín. Vale, como prefieres ter o micro? Isto é o voso gusto, vale? Na man. Na man? Sí. Vale, pois cando queiras, estás lista? Sí. Vale, pois cando queiras, Alejandra. Un forte aplauso para ela. Vamos, Alejandra. Como me gustaría contarte que el canto ya se acabó, que me acuerdo cada martes cuando comíamos los dos de tu farrito polar y tu sonrisa tan triste que me decías, hermano, los buenos son los Rodríguez. Como me gustaría contarte que no vivimos en la calle Luna, que están muy bien nuestros padres, pero nos falta ratón. Como me gustaría contarte que me quitarás de encima, huidiza de mis caricias, que te perdiste un montón. ¿Dónde habré guardado los besos esos que te quise dar? ¿Qué habré hecho con las veces que te quise abrazar? ¿Quién esconde tus silencios y mis ganas de llorar? Te espero siempre en la escalera donde me solías gritar. Me gustaría contarte, papá sigue siendo el líder, que mamá ahora es artista y que yo canto aún peor. Como me gustaría robarte del sitio al que te fuiste y llevarte a mi Zara. Sé que morirías de amor. Como me gustaría contarte, en México ya se las saben, que mientras yo se las canto, siempre apareces ahí, ahí. ¿Dónde habré guardado los besos esos que te quise dar? ¿Qué habré hecho con las veces que te quise abrazar? ¿Quién esconde tus silencios y mis ganas de llorar? Te espero siempre en la escalera donde me solías gritar. Nerviosa, verdad? Pero, bueno. Pero o xurado e o público eso témolo en conta, porque non é sinxelo estar aquí, non? No. No. Pero bueno, a ver que nos din Noelia e Susana. Hola. Hola. Mira, decirche que a primeira vez sempre é moi complicada e que expoñerte a un público, sexas de aquí ou non sexas de aquí, que bueno, deberías censarte aquí porque este é un concello maravilloso, pero ao marxen deso é complicado, non? Os que amamos a música podemos observar que ese peche de ollos, esa voz tan dulce, que se ve perfectamente que che gusta, non? Eu noto, por exemplo, eu noteino moito. Tes unha voz moi bonita, moi dulce, moi bonita. Eu creo que podes chegar moi lonxe. Eu desexoche toda a sorte do mundo. Gracias. Bueno, pois que veña unha muradana a concursar o Canta con Ames, pois tamén nos ten que alegrar moito como veciños de Ames que somos, non? Muros, que é unha terra maravillosa, maravillosa, nesa ría fantástica que tedes, que nos imos tamén ali á praia, as vosas praias. Nada, así que recibímoste con moita alegría, moi contentos de que esteas aquí. A voz é preciosa, ten razón Noelia, e ademais cantaches con moito sentimento. Moito, sí. Interpretache a canción, vivíchela moitísimo, que notábase en todo, na postura, na concentración que tiñas, unha voz moi doce, unha canción que tampouco me pareceu fácil, non? Para nada, de cantar. Así que parabéns, eh? Eu creo que podes quedar moi contenta. Moi ben. Moitas gracias. Sí, moi contenta. Moita sorte, Alejandra. Gracias. Alejandra, moitísimas grazas e moita sorte.